Mirad o que temos aquí, quitando terra e pedras para un muro, pois apareceu aquí, normalmente por esta zona suele haber bastantes, nós chamámosles cáncer, que van sendo un lución, é como un lagarto, bueno, parece unha culebra, pero realmente é un lagarto e non ten patas. Pero, sin embargo, estes aquí non son tan comuns. Este, sin embargo, é un eslizón, que son máis pequenos, e estes teñen unhas patas pequeniñas, cousa que os cáncer non ten. E ademais este é o eslizón tridátilo, porque hai o ibérico e o tridátilo. O ibérico ten as patas máis grandes, este ten as patiñas máis pequenas. O tema é que me apareceu un día, cavando co sacho, tuvo suerte, leveino para curar un pouco, e quedoulle aí unha pequena cicatriz aí no medio. E solteino aquí un pouco separado onde estaba traballando e volveu a aparecer, e agora ten esta segunda cicatriz. Tuvo suerte por dúas veces. Nunha pecera aí bella con area e lle vou botando bichos mentre acaba a obra, porque teño medo que a terceira igual se queda pola mitad. Xa tuvo suerte de sobrevivir dúas veces. Estes bichos, son lagartos e comen os pequenos insectos e lesmas, moitas lesmas pequenas. Bueno, aí podense ver mellor as patiñas, que son as patiñas, digamos, de adorno, que non lle sirven para nada. Movias e tal, pero non son útiles nin funcionales, sen nada. E unha das cousas que podes diferenciar unha serpe dun lagarto deste tipo, ou dun escáncer, máis alá da forma e todas esas cousas, e os ollos, que as serpes non teñen párpados, os lagartos teñen párpados. E aquí tamén podes apreciar que, como lagarto que é, esta parte final é o rabo, que ten a capacidade tamén de desprenderse del, como calquer lagarto. Por suerte, aínda non o fixo, pero aí vedes as feridas, a primeira, esa a segunda, que foi un pouco máis profunda, pero bueno, xa fai deso máis dunha semana e a apariencia do animal é boa.